550 alegacións e sinaturas para dicir non ao parque eólico do Castrove. A plataforma veciñal que se opón ao proxecto entregounas esta mañá á Xunta de Galicia. No Castrove queren montar un parque eólico con catro aeroxeneradores xigantes de 200 metros de altura, de 170 metros de diámetros o que son as aspas, crearían un gran destrozo. A instalación destes aeroxeradores, aseguran, provocaría importantes prexuizos en territorios dos concellos de Poio, Meis, Pontevedra e Barro, pero preocupa especialmente o impacto na aldea poiense da Escusa. Case todo o pobo quedaría afectado como dentro da liña poligonal e quedaría afectado como solo industrial, donde xa non podería haber explotación agrícola, nin gandeira, nin nada de nada. Arriba pois temos patrimonio, temos flora e fauna protexida, van a arrasar co monte para poder subir esos muiños ata arriba e tampouco se sabe por onde van a baixar o que son as liñas de alta tensión. A plataforma ten previsto organizar manifestacións contra o parque eólico e manter a recollida de sinaturas, accións que completarán con actividades para poñer en valor o monte. Unha delas será o 29 de agosto cunha suba ao Castrove. Tenemos planeada una subida a donde iría el aerogenerador de Poio el 29 de agosto, domingo, desde las 11, saliríamos desde la capela de San Ramón y luego habría música en directo, subiríamos allí, hablaríamos con los vecinos. Queremos también recoger el patrimonio emocional asociado al monte para que se mantengan esos recuerdos y, bueno, emociones que tiene la gente asociadas al lugar y al territorio y que también se conserven de alguna manera. Actualmente o proxecto xa ten publicado o informe de impacto ambiental, pero os trámites avanzan a bo ritmo. Dende a plataforma explican que contan co respaldo de todos os partidos políticos do Concello de Poio e dos demais municipios afectados.